a Praza do Obradoiro conta estes días cun elemento máis. Trátase dunha instalación en forma de triángulo totalmente negro que forma parte da campaña En Negro contra as Violencias. Ata o 26 deste mes de novembro, neste recinto poderase obter información para contextualizar a orixe das violencias contra a muller. Ademais, pretende recoller material sobre os tres anos nos que levan marcha esta acción. Unha acción que, por certo, conta co apoio de varias entidades como son Gadisa, Paideia, Finsa e Castellanos troxuá, as que dende o concello selles quixo agradecer esta implicación sen, eles, sen o seu apoio decidido dende o primeiro momento, pois non tería posible tanto ter camiñado, no caso falo de, de Gadis, estes tres anos na, na campaña en negro contra as violencias, e en particular este ano pois, con esta acción, instalación tan interesante e diferente que acabamos de, de colocar na Praza do Bradoiro, que é unha exposición retrospectiva destes anos pois decir que non non podíamos non estar porque eh, como antes eh, dixeron, pois é un tema que nos afecta a todos, que nos incumbe a todos, en os que nas empresas, pois como cidadáns, non, que traballamos nelas, entendemos que que temos que que estar e, e visibilizar na medida que so aporte para contribuir á loita contra a violencia xénero. Dentro deste triángulo, ademais de información e memoria, tamén se quer invitar á participación. Así, as súas paredes están dispostas para recoller as reflexións de todas aquelas persoas que queiran compartir os seus pensamentos con respecto á violencia machista.